A ver, a miña inquietude principal é tentar descubrir o mundo que temos hoxe en día, non? Un mundo concreto que se chama Sociedade Española ou Sociedade Galega, como queres chamar, e que ten unha serie de circunstancias, non? Unha serie de características polo seu pasado, fundamentalmente. Bueno, dentro desa perspectiva, a miña inquietude vai, en principio, inicialmente, as miñas pesquisas investigadoras van polas preguntas de por qué, quen e como se sentiron motivados para apoiar ou para apoiar un golpe de Estado ou para poñerse do lado, non, dun golpe de Estado contra un sistema democrático como era o republicano dos anos 30. Sigo a pensar que grande parte do que acontece no franquismo se debe en grande parte a eses anos republicanos, non? Ese movimento nacional, non? Que non é nada, que non é, decir, que digamos como unha amalgama, non? De moitos contras, non? Pero de poucos elementos positivos, non? O movimento nacional que está detrás dun golpe de Estado fracasado, non? Para darlle vida, non? E continuidade. Bueno, pois eso eu creo que, como moito, se xenera en grande parte non só nos anos da República, pero si, dende logo, para entender que pasou, non só no 36-39, pero para entender o que pasou hai que entender como o pobo conservador, digamos, se autorrecoñece como pobo e é capaz de excluir, non? o que ten diante, non? O outro pobo, non? Como se consigue todo iso? Bueno, pois consíguese porque medra de maneira moi rápida. É evidente que non todos os que están detrás están convencidos de que vai haber, pero si están convencidos de contra quen están. E, polo tanto, ter un enemigo común é un elemento moito máis unitario que outras, digamos, cuestións de carácter positivo, non? A rede, digamos, do tradicionalismo, do conservadurismo, sobre todo cando ten a Igrexa detrás, a Igrexa Española detrás, a rede está montada, o que fai falle darlle corpo e darlle visualización a través dun partido político absolutamente revolucionario para a dereita dos anos dos 30 primeiros anos españoles e que utilizaba as masas, que era o importante na hora do sistema democrático, evidentemente no que tiñas que participar nericioso. A ver, hai comportamentos distintos, evidentemente todo ten os seus matices. Por exemplo, a CEDA galega ten un toque, non diría total, pero si ten un toque de eso que se deu chamar a primeira das letras da CEDA. A CEDA é Confederación Española de Derechas Autónomas, digamos da primeira da CE, non? Boa parte dos teóricos que plantexan a estructuración territorial futura do que en teoría será a República de Dereitas dos anos 33, 34 progresivos, procede daqui, procede da Universidade de Santiago, concretamente da Facultade de Dereito Carlos Ruiz del Castillo. Por eso a CEDA en Galicia non se chama CEDA, chamase Unión Regional de Derechas, porque a súa vertente regionalista, para entendernos, era moi forte, non? Por lo menos tiña sectores influentes que propiciaban iso. Realmente a rede de difusión ten moito que ver coa Igrexa e, sobre todo, ten moito que ver coas súas élites da Igrexa, coa Asociación Católica Nacional de Propagandistas, que son os que irradian dende outono, incluso antes, no verán do 31, comenzan a irradiar e a crear toda unha serie de reconstrucción do que é a dereita frente ao que eles consideran que é un desastre, non? Que é a chegada da República, non? A ver, son 5 anos só. O que si é certo é que eses 5 anos tiveron moita máis pegada para moitos que moitos dos anteriores, non? O réxime republicano é evidente que tivo os seus problemas, lóxicamente, pero si é certo que o réxime republicano propiciou unha apertura de liberdade, unha creación, unha creatividade extraordinaria e unha capacidade de entender que o futuro non está escrito, de que un podía construir o futuro e de que tiña uns dereitos máis alado, para entendernos, do que sempre fora, non? Que se podía construir o futuro. Ese cambio de concepto eu creo que é fundamental para todos eles. Todo era posible. Casado, un golpe fracasado, pero tamén, según os últimos estudos, o que se está avanzando cada vez máis, se considera que un golpe que, despois dese fracaso, se mantivo o concepto de guerra civil e despois se continuou durante os anos da Guerra Mundial, precisamente para ter máis controlada a sociedade, non? Ademais, hai unha parte relevante do golpe, dos promotores do golpe, dos que
despois evidentemente tentarán a dictadura, que en boa parte dos procesos de conflito civil interno, para entendernos, sempre se chega a un, digamos, a un certo elemento máis temprano que tarde, por regla xeral, de reconciliación parcial, neste caso non houve, non? Neste caso é a consideración de que había unha España que loitaba contra outra España, contra anti-España, e que anti-España non tiña que estar na España, continuou ata os 75-77, non? Como cambia co golpe? Eu sempre o comento dunha maneira quizás bastante visual. Se un repasa coleccións fotográficas da República, un dos elementos maioritarios que vai estar son os grupos e a xente, é dicir, ves xente, ves sociedade, ves movimento, non? Dinamismo, non? En moitos casos, ainda que sexa máis estática. A partir do 36 as fotografías que se observan, bueno, ou son individuais ou son, non sei, eu percibo unha, de logo, moito menor movimento, evidentemente unha cara bastante máis seria, e unha sensación de, bueno, de opresión, non? Que nese pasado nos temos que ver todos, que non pode haber dous pasados, nin tres, que non pode haber un pasado que vaya para falar diante das asociacións de memoria e que haxa un pasado que vaya para falar diante de outro tipo de comportamentos ou de persoas tal. Non pode existir eso. Todos temos que entender que somos fillos de onde vimos. Vimos da República, vimos da Guerra Civil e tamén vimos do franquismo. E iso é aceptar un pasado común. Primeiro, a lei de memoria nos chama lei de memoria. Ninguna memoria debe guiarse por lei. Teríamos que empezar por chamarlle... Por que temos que recoñecer no concepto de memoria? Non sei se me explico. É dicir, temos problema con o noso pasado. Afrontémoslo así. A memoria é un constructo feito fundamentalmente para dignificar aqueles perdedores, non? De conflitos, non? Por regla xeral, non? Que parece absolutamente lícito e, vamos, absolutamente digno, non? De facer e xusto. Pero por que non empezamos por abordar que isto da memoria, bueno, pues non debe ser calificado a mellor como tal, sino que a mellor ten que ter outro concepto, non? E de feito, as leis de memoria non teñen ese nome. Reparación, dignificación das víctimas, esos sí son conceptos que ademais xurídicamente son conceptos aplicables. Sin embargo, a memoria non é un concepto aplicable xurídicamente. É certo que a consulta de determinada documentación é moi complicada, non só porque non é que se proíba o acceso, sino que non está accesible, ou que se tarda 2 anos en chegar a documentación, ou que non podes ver, por exemplo, cales foron as negociacións coa Comunidade Económica Europea do ano 86 ou anteriores. Quero dicir, hai cousas que non... O cal denota que esta sociedade de verdade ten un problema moi gordo co seu pasado. O enfoque era un enfoque que xa nos viña plantexado dende a Deputación, pero que estábamos absolutamente de acordo, non? Que era a restauración da, digamos, da dignidade democrática dos represaliados membros de corporacións. Visualizar a idea de que aquela era a democracia, que tiña os seus representantes, e que moitos deles sufriron, bueno, todos, casi todos, sufriron a súa represión dunha ou outra maneira, é certo, unha graduación distinta, pero por participar na democracia. Porque realmente o auténtico enemigo o auténtico obxectivo da sublevación e despois da ditadura franquista é ir contra a República e ir contra a democracia, e ir contra os valores da democracia. A represión ten un múltiple elemento de grados, non? Podemos falar dende a represión física dos paseos, non? Ata o afastamento da sociedade. Nestes dous casos, por exemplo, podemos falar incluso de morte por paseo ou morte por proceso judicial. No caso, por exemplo, máis extremo do outro lado, de abandono da comunidade, pode ser ben por propia asfixia e que non haxa unha motivación política concreta, sino que simplemente non pode resistir ao réximen ou a opresión que existe na súa propia sociedade e se tira ao monte, por exemplo, para enganchar a guerrilla. Outros, en vez de tirarse ao monte con esa asfixia, se van ao exilio, e outros que quedan na comunidade sendo
digamos, entre comillas, demonizados por boa parte dela, non? E abandonados do seu, digamos, do seu círculo, non? Sinalados sempre, non? Temos que analizarlo así, porque se non analizamos desa maneira, cando menos nos queda unha metade da población que non somos quen de analizar, que son as mulleres. As mulleres, hai algunhas, evidentemente, que participaban en política, como xa sabemos, poucas que chegaron a concellalas, non? Ou alcaldesas, pero sí había moita muller traballando en política, en organizacións políticas. Eso sufriron represión tamén. Pero tamén había moita outra muller que era muller, compañeira, filla, nai de responsables políticos ou de responsables que se implicaran neste avance da ciudadanía, non? Esas tamén sufriron represión. Ou, por exemplo, que sufriron acoso, violacións, vexacións de calquer tipo diante da comunidade, tamén sufriron represión. Estou falando de cosas puntuais, pero tamén quero falar das cosas que non son puntuais, que por eso chega ata o ano último, ata a parte última, que é o afastamento da comunidade, o sinalamento dentro da comunidade de que non pertences, do mesmo xeito que non pertencías a España, non pertences tampouco á comunidade.